no segundo e no terceiro mundo como protección frente á invasión económica do primeiro mundo. Sen control local do noso capital productivo, nos colocamos cada vez máis nestes inicios do século XXI nun plano de subordinación tecnoeconómica dos capitais metropolitanos. E asistimos tamén a esa revolución tecnolóxica do noso tempo que está deixando o mundo dividido en dúas categorías: os conectados e os desconectados, personas desconectadas e, aínda peor, países que non controlan en absoluto os seus sistemas de comunicacións. Con estas políticas apreciamos que o sistema de comercio multilateral favorece aos países ricos. Os principais beneficiarios dos acordos da OMC sobre propiedade intelectual son as empresas transnacionais do norte, non os pobres deste mundo. Todo iso conforma o discurso da globalización e marca a fase actual da mundialización capitalista como unha era que ten como característica histórica precisamente a mundialización da pobreza. Así vemos que a globalización de ningún modo será crecementos en todas as partes do globo, e si vemos como en rexións, países e grupos que se senten deixados de lado porque ven como neles se produce un declive ou un estancamento económico, inestabilidade política, alienación cultural, pois en esos entornos é onde se fomentan os extremismos políticos, técnicos, ideolóxicos e religiosos e a violencia que normalmente acompaña estas posicións ideolóxicas. Neste escenario, descifrar o sentido estratégico dos programas oficiais de loita contra a pobreza exixe recoñecelos como oposicións á configuración neoliberal do capitalismo contemporáneo, senón máis ben como seu necesario alicerce complementario. Estas políticas de loita contra a pobreza non buscan impulsar accións para sacar eficazmente aos suxeitos que padecen nese estado de escasez radical, sino contelos estratégicamente. Do que se trata é de neutralizar os potenciais riscos de inestabilidade que a pobreza extrema acarresa. O que frecuentemente son políticas de combate a pobreza convértense en programas de control ou de combate contra os pobres. Exemplo claro temos, por exemplo, na Agencia USAID, a Agencia dos Estados Unidos para o Desenvolvemento Internacional. Dado que a Terra é un espacio no que todo afecta a todo, do mesmo xeito que sucede coa extinción de especies ou no cambio climático, se impedimos que cada día millóns de mulleres e homes accedan a condicións elementais de vida porque se lles expropia o pouco que lles queda e a que ademais se lles destrue o medio físico no que tiña lugar a súa vida como comunidade, estaremos ante un proceso de autodestrucción que chegará a afectar as condicións de vida e de reproducción de todos nós. Causa pavor pensar sobre a capacidade do capitalismo de poñerse límites, porque nun contexto competitivo e sen regras, as empresas buscan a súa salvación sen ver que mortos deixan no camiño, ben sexa coa reducción de personal, con peche e traslado de compañías, con acceso e dominio de novos mercados externos onde depredarse en ella. A mundialización ten omitido aspectos tales como son a dignidade, a seguridade, a saúde, e tamén se está enseñando na afirmación de dereitos, especialmente se falamos dos dereitos da muller. A mundialización puso a traballar fora das súas casas a millóns de mulleres e criaturas, sabendo que ao incorporar a colectivos vulnerables estes son máis fáciles de tiralizar. Facendo traballar a mulleres e nenos é máis fácil que se dé a perda de dereitos dos traballadores e ao cabo que esa colectividade sea terriblemente débil frente aos mercados mundiais. En síntese, o fundamento da mundialización da pobreza non é só o abaratamento brutal do salario, tamén é este complexo proceso de reconfiguración do poder planetario que fai dos estados periféricos estados globalizados, aos que se lles impón a transferencia de importantes porcentaxes do seu capital nacional ao capital metropolitano, obrigándose a efectuar o traslado da súa asistencia sanitaria, educativa e social a mans de capital privado estranxeiro. Como, por exemplo, temos aquí, como está pasando coa Caixa das Pensións, non? E a publicidade da súa debilidade para que todos acudamos a plans de pensión privados. Deste xeito, se un Estado vai perdendo gradual pero ampliamente o control do seu capital productivo, é afundido nun estado estructural de impotencia
para impulsar o seu propio desenvolvemento económico. Se non hai capitalismo sin mundialización, tampouco hai esquerda sin internacionalización. Creo que destas ideas tomadas de varios autores van nos falar na mesa os compañeiros que creo que queren empezar de esquerda a dereita, e iso está moi ben, non? Por unha vez. E entonces empezaré a falar Suso Rodríguez, que ten un blog que se chama O Alfabeto Primario, donde analiza temas de política internacional do Estado español, e que foi colaborador e director de programas radiofónicos en Canarias, contoume antes. Sí, bueno, eu xa comento igual. Bueno, comento. Bueno, vamos a ver, eu o que vou facer a intervención fundamentalmente vai estar centrada no que se diría, non? Se diría, a veces, aí en política comparada, nun estudio de caso no que eu fun observador e actor ao mesmo tempo, e agora permítame ser analista brevemente, sucintamente. E o que vou referir é concretamente alrededor do ano 2007 na illa de Fuerteventura e polas seguintes razóns. E ese é o tempo, 2007, cando se está esgotando o ciclo expansivo, non? Digamos, pois dunha economía determinada, un modelo económico determinado, fundamentalmente ali o binomio era construcción-turismo, ese era o binomio que funcionaba, a construcción tanto de planta hotelera como residencial, como infraestructura pública. En aquel momento estaba activada potente, e os fluxos turísticos tiñan por mercados emisores principais Alemanha e Inglaterra, fundamentalmente con dous turoperadores que eran a TUI alemana e a Thomson inglesa. Ben, eso nunha vez. Entón, había un momento expansivo e había unha sociedade da opulencia en aquel momento, caracterizada polo que se considera pleno emprego, que era unha tasa de paro de alrededor do 3%, e salarios altos, salarios elevados, pleno emprego, e a maiores, a razón pola que eu estudio isto é tamén polo seguinte, porque simplifica unhas cuantas cuestións ou asuntos. Por exemplo, Fuerteventura naquele momento tiña a condición de fronteira extrema occidental e sur da Unión Europea, era un lugar de recepción ao tempo que esta opulencia era un lugar de recepción tamén das pateras. Das pateras, cando eu estaba ali, e aparte estaba tamén como voluntario, concretamente na Cruz Vermella e tamén en Cáritas, pero fundamentalmente interviña na Cruz Roja, non? Tanto dando clases de español para subsaharianos e magrebíes, non? Fundamentalmente os que chegaban na patera, como tamén noutros programas de intervención a pé de praia, non? Da Cruz Roja. Ben, entonces, porque creo que facer algún comentario ou algún análise é pertinente no caso de Fuerteventura na altura do 2007 aproximadamente. Pois tamén por eso, porque convivía nunha banda, digamos, a extrema pobreza que chegaba do continente africano, concretamente da fachada atlántica ou occidental africana, fundamentalmente podía ser Senegal, podía ser Mali, etc., Sierra Leona, etc., chegaban e moitas veces chegaban mortos, cadáveres ás praias, ou chegaban en situacións extremas de deshidratación, fundamentalmente, e hipotermia. Hai que ver o choque que supuña aquelo de ver alemáns ali, non? Que estaban disfrutando da praia, británicos, escandinavos, toda esa xente, cando chegaban ás mesmas praias esta xente, non? É dicir, a pobreza extrema, a pobreza máis extrema que chegaban ali, que eran os zapateros. Entón, precisamente, poderíase apreciarse aí, digamos, unha razón para colocar a lente e ver como, efectivamente, a sociedade, a opulencia, o benestar, etc., recibe a miseria máis extrema. E como se articula, como conviven estas dúas cousas, non? E polo medio estarían os movimentos migratorios de traballadores, fundamentalmente galegos e tamén dos chamados latinos, así mesmo, non? Así se denominaban, fundamentalmente ecuatorianos, colombianos, etc., que tamén vivían a explotación dos grandes resorts, non? É dicir, que tiñan salarios que se ven eran altos, en certa medida, respecto á súa orixe, é dicir, o salario medio era moi superior, por exemplo, dos traballadores e traballadoras galegos ali na illa, que os que percibían aquí, cando non era xente que se topaba no paro, como era o meu caso, abiertamente, non teño inconveniente de recoñecer que fui por ali topándome no paro aquí, desto tamén había moito, non?
pero outros si tiñan un traballo, pero un traballo, digamos, infrarretribuído, ¿no? Entón, os tres elementos que se poden articular serían, fundamentalmente, o que falamos da patera, é dicir, da extrema pobreza do planeta, chegando a unha sociedade opulenta representada fundamentalmente polos, chamémoslle turistas, ou como se le quera chamar, do primeiro mundo, entendido así fundamentalmente os estados centrais europeos, digas Alemania, Austria, etc., os escandinavos que decíamos, Inglaterra, e a situación dos propios traballadores empregados no sector fundamentalmente da construcción e dos resortos, da hostelería. Entón, eu o que pretendo destacar, e desde logo claro que non me vou enrollar ni moito menos, é que a pobreza convive e pode convivir perfectamente coa opulencia. Eso é, digamos, a miña primeira reflexión. É dicir, a opulencia, o digamos, o benestar que chaman algúns, é absolutamente compatible con que chegue xente que se topa na situación máis extrema. Esa, digamos, sería a miña primeira reflexión. A segunda sería, como se recibía esa pobreza ali, como se trataba. Normalmente se trataba paliativamente, es decir, non estructuralmente, ni terapéuticamente, no sentido que de decirse de extirpar ese mal, ni moito menos, sino mediante tratamentos paliativos que consistían fundamentalmente en os niveis asistenciais mínimos de darlle un aloxamento, de ensinarlle, digamos, os rudimentos do español para que poideran, digamos, en alguma medida inserirse, non, integrarse no mundo do traballo, se era posible, non? E algún proceso de regularización. Pero eso realmente era mínimo, porque o que funcionaba era fundamentalmente un centro de internamento. É dicir, agora falase de refugiados, de toda esta cousa. Ali había un centro de internamento que se topaba en el Matorral, que era un lugar absolutamente de detención secreta, clandestina, denunciado por ACNUR, entre outros que tiñan ali delegación, e así era xa como se recibía, e non se falaba moito deles. Falase agora dos que fuxen de Siria ou tal, en fin, pero non así, por exemplo, nesta xente que era recibida desta forma, que se lles asistía nun primeiro momento a pé de praia, etc., e de inmediato volvíanse invisibles, desaparecían nun centro de internamento, custodiado fundamentalmente por Nacional de Policía, digamos que estaban aí destacados, etc., para esta misión, e non era accesible nin por os deputados canarios no Parlamento Canario, nin por as autoridades políticas, dígase, por exemplo, o presidente do Cabildo, ou calquera, decir, non se podía, ou, por exemplo, o País, que recordo, entre outros, que apareceron por ali, e nunca se lles permitiu ver que había ali dentro, que pasaba, que acontecía, etc. Para nada. E falando xa, digamos, do pobreza tamén extrema, ali ponse en marcha o Frontex, que é un sistema de alerta que de control das fronteiras exteriores da Unión Europea. Antes de que se falara desas cousas, ali xa falábamos algúns desas cousas. Por exemplo, facía unha radio. Eu, por exemplo, permitíame, tendo en conta que non era propietario de nada, ni de un medio de comunicación, ni cousa parecida, estaba nunha radio que era comercial, as dúas eran comerciales, ou as tres nas que traballei, pois realmente era moito atrevimento pola miña parte sacar estes temas. Verdadeiramente sí, porque non eran temas, digamos, para visibilizar, nin para analizar, nin cousas parecidas, non? Entón, falando das fronteiras exteriores, o sea, con terceiros países da Unión Europea, precisamente o Estado español tiña aí o dispositivo Frontex establecido precisamente en Fuerteventura. Eso tamén, é dicir, era un sistema claramente de control, etc., e para devolver estes fluxos. Entón, o plantexamento meu, en definitiva, e concluindo, porque non me vou enredar moito menos, e teño aquí o relóxio en riba da mesa, son, digamos, rematando perifrásticamente de forma interrogativa ou de forma un tanto retórica para os seguintes intervintes ou para os que estades aí, sería o seguinte, é dicir, hai posibilidade de intervir, digamos, eficazmente, preventivamente, supoño que sería, non? Ou senón, paliativamente, o que facemos, non? E sobre as bolsas ou os focos de pobreza, porque a pobreza, así como algo difuso, pois, en fin, podese tratar, ou como algo estadístico, ou como algo numérico. Pero se falamos de unha forma máis concreta sobre o terreo ali onde hai bolsas de pobreza que poden estar vinculadas, por exemplo, como decíamos, os movimentos migratorios irregulares, etc., no caso de Fuerteventura, por caso, non? E cal sería a opción para controlar, digamos, ou evitar ou tratar a pobreza? Ese é un pouco, digamos, o plantexamento ou a pregunta un tanto retórica, probablemente, que eu falo
para ver se alguén dá alguna resposta. Realmente o coñecimento que teño, digamos, non este empírico, digamos así, ou de falar sobre o terreo, sobre algo concreto, pois son esas cousas que aparecen nos manuais, que si el coeficiente de Gini, para medir a desigualdade do ingreso, ese tipo de cousas que aparecen, que son ferramentas normalmente de tipo numérico, estadístico, con representacións gráficas, con curvas que se desplazan e cousas destas e tal, pero que realmente non ofrecen solución a nada. É dicir, o único que fan, se acaso, é reflectir moi discutible por outra parte, en fin, a evaluación que se faga deses números e desas representacións e desas proporcións matemáticas, se cada o que vai é reflectir un cuadro de datos onde se mostran absolutamente de forma despersonalizada toda a cuestión e non ofrecen, digamos, alternativa de ningún tipo. Quer decir, realmente, a la hora de discutir sobre pobreza, pois, por moito que se publiquen estadísticas, que se utilice o famoso coeficiente de Gini ou cualquera outra cousa das que hai e tal así a dispor nos manuais, non ofrece absolutamente, desde o meu punto de vista, digo, non ofrece nada, ou a mí non me satisface o máis mínimo. E despois, o tema das distintas tamén opcións que hai de discusión a nivel académico entre desigualdade e pobreza, tamén hai varias interpretacións, digamos, contrapostas, contradictorias, incluso, cando se fai a lectura, hai quen di, agora non me vou estender eso, que incluso, realmente eu trataría xa nun plano máis ben do que é o tema marxista. Eu recordo un libro que lera sendo adolescente, que era de Maurice Godelier, que era o esquema de evolución das sociedades, que as plantexaba a partir do excedente, da formación do excedente, partindo dese suposto hipótese de comunismo primitivo que se supón e tal, no momento que se vai generando o excedente e pasando por os distintos modos de producción, se o asiático, se o esclavista, se o feudal e tal, ata chegar ao capitalista, realmente o que se ve ao longo de toda esa exposición é que o núcleo, digamos, da desigualdade está no excedente económico. No momento que hai excedente, hai unha xente que o administra, hai unha xente que se apropia dele, etc. E a partir de aí se vai articulando socialmente, digamos, a historia humana, digámoslo así, pero hai xente que di, por exemplo, que é unha condición indispensable, digamos, para que se cree riqueza, por suposto que haxa excedente, pero sobre todo que haxa un nivel de desigualdade. É dicir, que sin desigualdade non pode haber, digamos, incluso que den que a desigualdade é positiva ou é boa para a erradicación da pobreza ou para mellorar os estándares, digamos, de pobreza, é dicir, facelos menos penosos. Hai outros que din que non, a teoría, por exemplo, de Marx, que era da pauperación das clases medias, a proletarización, e incluso o tema do lumpen proletariado, o subproletariado e tal, todas estas cousas que falaban dunha concentración, digamos, por arriba, claro, na élite, nas élites, da riqueza, é dicir, que se concentraba a riqueza e iso traía a depauperación ou a pauperización das clases medias, a súa proletarización, etc. E ao tempo, pois eso, o proletariado ia se descompoñendo tamén. Bueno, pois eso, por exemplo, non parece que se vea tampouco así. Normalmente agora incluso xente que reivindica algo contra a nova globalización ou contra a nova faciana do capitalismo, que estuve aí, realmente o que parece, cando se leen os seus discursos, os seus discursos, quero dicir, teóricos, fundamentalmente a recuperación das clases medias. É dicir, realmente o que plantexan non é un plantexamento revolucionario, nin de subvertir, digamos, as relacións de produción, nin subvertir a propiedade privada, nin combatir a idea do excedente económico, nin nada disso, senón que din fundamentalmente é que a brecha esa que falan da desigualdade, o que supón é a reducción, digamos, o estreitamento das clases medias, o sea, a súa non completa extinción, pero fundamentalmente se estarían empobrecendo as clases medias. É unha reivindicación das rentas medias, de que as rentas deben, digamos, ampliarse, pero nese nivel, que decir, non dando a volta por ser moito menos. Entón, como eu tampouco teño claro realmente, en os últimos tempos foi se desacreditando, nos últimos anos, a historiografía marxista, e incluso non aparece moito nos libros. Por exemplo, vendo así libros de texto, que decir, de políticas, das cousas de 30 anos, tiña unha presencia de determinadas interpretacións ou determinadas escolas que hoxe han sido sustituídas, incluso, quero dicir, hai editoriais claras como McGraw-Hill, digo, que realmente, vamos, é unha editorial prácticamente propagandística dos postulados liberais, quero dicir, de que se diga, de que sean académicos, de que os profesores impartan eses textos, etc. E realmente hai un patrón hexemónico, e aí vese claramente cal é, etc. E incluso a extinción, ainda que non foran libros de texto oficiais, pero as publicacións, entre outras, por exemplo, de Editorial Progreso de Moscú, daquela Editorial Mir, de todas aquelas cousas e tal, que, bueno,
emitían textos, bueno, de sociología, de filosofía, un teño un diccionario de filosofía marxista, tal, este tipo de cousas que para algún xa daquela estaban desacreditados, non? Pero ainda estaban disponibles, non sei, desapareceron, evidentemente, esas editoriales foron extinguindo, cando desapareceu a Unión Soviética, e non están a dispor prácticamente esos libros ningures, non? Entón, para mí, o máis esencial sería dar resposta, quero dicir, saíndonos do análise de caso que decía de Fuerteventura, dar resposta a cal sería o tratamento da pobreza e nunha sociedade dual, que é máis que dual, que, bueno, onde convive unha opulencia e miseria, porque outra cousa tamén sería realmente non falar de pobreza. Habería unha subcategoría que sería de indixencia, porque un indixente, cando se mide os índices de pobreza, non se está referindo en principio aos indixentes, que ainda sería unha xente, digamos, de categoría inferior, ainda que esteveran comprendidos dentro da Francia dese umbral de pobreza, claro, que estarían sempre por debaixo do umbral de pobreza, isso é evidente, pero é outra estratificación. Entón, xa rematando, bueno, en definitiva, as miñas preguntas quedan para os seguintes interventes e para vos, porque eu non teño respostas para eso, evidentemente. Moitas gracias. Agora vamos falar de Xaime Cabeza, que é catedrático de Dereito Laboral na Universidade de Vigo. Polo que teño lido, nada máis, diré que Jaime é moi crítico coas reformas laborais, que se levaron a cabo nos últimos anos, que opina que non son unha solución ni para competir nos mercados, ni desde logo para solucionar o desemprego. Eso é máis ou menos o que pouco que pude ler do que tes. Gracias, Blanca. Boa tarde, e, bueno, en fin, modestamente eu que vou falar do único que eu coñezo mínimamente que é o mundo do traballo. E, claro, como a perspectiva que se trata é a globalización, a desigualdade, vou tentar falar a nivel global, sen prejuicio que logo podamos localizar os problemas, como dicía pequeno mundo. Non eu diría que globalmente asistimos a unha precarización do mundo do traballo. E enténdase que esta non é unha peculiaridade do mercado de traballo noso, tampouco do europeo, senón é un problema da globalización. A globalización ven da man o mellor a inseguridade no traballo, a precariedade ven da man da globalización. E iso é un paradigma, insisto, repetido a nivel mundial. Claro, cando pensamos primeiro que os traballadores máis precarios se comparan con un paradigma de traballador con dereitos, con seguridade, con bons salarios, con condicións de traballo dignas, e como si este terceiro de comparación, este ideal de traballador típico, estea desaparecendo. Foise o se está indo o tema da globalización. E que temos? Pois temos, evidentemente, unha clase traballadora sometida a unha espiral, digamos, de empeoramento das súas condicións. Unha espiral que ademais fai que teña miedo, que estea exposto a todos os riscos da precariedade. Entón, claro, o traballador típico é unha especie en perigo de extinción. E esta é a primeira afirmación. Como estamos pensando nun ideal que está desaparecendo, cando menos en termos de grandes números. Isto é importante dicilo, porque sempre se fala da dualización como culpable. Os dereitos dos estables son o problema para que non poida haber emprego. A culpabilización do traballador con dereitos. E este traballador con dereitos, ademais de ser blanco de toda a culpabilización, non é certo que teña dereitos, cada vez teña menos. E xuntamente con iso, hai unha pegada cada vez máis intensa da precarización. Hai precariedades cada vez máis importantes.
E eu diría máis, hai unha legislación precarizadora de cada vez máis colectivos. E podíamos pôr moitísimos exemplos, pero por non aburrir, podemos pensar, por exemplo, en clave, ela falaba, como non, de xénero, non? Podemos falar do traballo a tempo parcial. Elemento típico de marginalización do traballo que, nunha mesma línea, por suposto no noso sistema de relacións laborais, pero tamén a nivel europeo e tamén a nivel mundial, aparece como perfil cada vez de persoa con menos. Pensemos nas persoas que estean traballando mediante agencias privadas de emprego, empresas de outra vaga mundial, non? O crecemento exponencial das intermediacións no emprego. Isto logo ten que ver con tráfico de man de obra. Pois que pasa? Que ETTs, agencias de emprego moi pouco reguladas e traballadores sometidos a estas entidades, digamos, cada vez máis pequenas. Tamén falaba ela, e vou falar unha vez máis, Blanca, do tema das empregadas do fogar. Un típico exemplo de precarización legal. Claro, sempre nos queixamos do noso modelo, pero é así en todo o mundo. En todo o mundo, as empregadas do fogar non teñen dereito a paro, por exemplo. As empregadas do fogar non teñen dereito a unha legislación de seguridade de saúde. Pensemos nos migrantes, non? Para mí é o caso máis prototípico de precarización legal. Os distintos estadios da residencia temporal, residencia semitemporal, hasta chegaren á residencia permanente, son exemplos de como a precarización, a precariedade legal do risco de non obter a renovación da tarxeta de residencia ponen a este tipo de colectivos nunha situación evidentemente expuesta aos meirantes abusos por parte dos empresarios. A precariedade, insisto, é unha moda, e ademais unha moda que se ven para quedar, evidentemente. Pero ademais, xuntamente con esta precariedade, aparecen, se multiplican, agroman os perfis vulnerables. Os perfis vulnerables porque precisamente a globalización multiplica exponencialmente ese tipo de situación. Cando falo de perfis vulnerables, falo, por exemplo, de minorías raciais, falo, por exemplo, individualmente de inmigrantes estranxeiros, que moitas veces non coñecen o idioma do país de acollida, outra vez o problema da irregularidade, da regularidade, minorías religiosas. Parece que o legislador toma a religión como se fora unha opción personal e non fora unha opción cultural ou mesmo étnica das persoas. Entón, isto se está convertindo en, insisto, esta multiplicación de perfis vulnerables. O binomio, outra vez o digo, inmigración, emprego doméstico, é un binomio moi perigoso. Hai moitísimos exemplos de traballo esclavo no emprego do fogar, no caso de mulleres subsaharianas que chegan a servir en fogares diplomáticos, que lle retiran os pasaportes, que as fan dormir cos menores da familia, que non lles deixan sair de casa. Isto existe en Francia, existe. Non hai que ir a Latinoamérica, non hai que ir a Asia para ver o traballo esclavo. Temos no mundo máis de 200 millóns de nenos traballando. E logo, estes perfis vulnerables se están multiplicando. Sempre ponemos o exemplo da discriminación sexista como exemplo, e a mí me parece quizás o exemplo máis claro. A brecha salarial está crecendo. Curiosamente, a pegada da crise significou un incremento da diferencia reproductiva entre mulleres e homens. Por qué? Porque a igualdade e a non discriminación, cando chegan crises estruturais, se considera superestructural e pasa
a un seguro tema. Aparece, evidentemente, novas causas de discriminación. Estos días estábamos discutindo en toda Europa da discriminación por temporalidade, pero é unha causa de estigmatización, a discapacidade, pero, por suposto, outra vez, a inmigración é un exemplo de como a discriminación se vai asociando, é cada vez máis complexa. Unha muller inmigrante de raza distinta da nosa está sometida a unha discriminación múltiple, ou cando menos intersectorial. E que se fai? Claro, que se fai a nivel mundial? Claro, pois, o mundo está organizado de organizacións piadosas e pouco eficaces. Piadosas moitas veces, digo isto, por favor, laiándome da súa pouca capacidade de que as normas internacionais sexan coercibles. Pero a mí me gustaría poñer exemplos de hipocresía legal. Exemplos de hipocresía legal, e con isto se vou rematando, porque evidentemente quero que discutamos, hipocresía legal, porque parece que son estados cheos de bons sentimentos e poño datos. Por exemplo, no ano 90, en Nacións Unidas se aproba o Convenio de Nacións Unidas sobre traballadores migrantes. Eu preguntaría a alguén que se atreva a prognosticar cantos estados da Unión Europea asinaron o Convenio de Nacións Unidas de traballadores migrantes. A resposta é ningún. Propoño, por exemplo, que nos preguntemos cantos países ratificaron o Convenio da OIT do ano 2011 relativo ao traballo doméstico. Algúns, España non. España non ratifica o Convenio da OIT do traballo doméstico, non ratifica o Convenio de OIT de traballo na pesca, un tema moi importante aquí. A pesca é un dos sectores no que hai máis traballo esclavo, máis traballo forzoso, máis traballo de nenos, máis traballo peligroso. España non ratificou este Convenio de OIT. O vai ter que ratificar, porque a semana pasada se convertiu nunha directiva da Unión Europea. España, por suposto, non ratificou o Convenio de OIT relativo á maternidade, outro tema que podíamos discutir, moi interesante. España non ratificou o Convenio de OIT relativo ao traballo a tempo parcial. Estas son cousas que había que recordarlle, evidentemente, aos dous partidos que se alternaron no goberno do Reino de España nos últimos 40 anos. Entón, bueno, pois, cal é a mensaxe? Pois a mensaxe é que, evidentemente, estas son cuestións que trascienden o mercado de traballo español. A semana pasada estaba pechando un informe relativo á liberdade sindical en Europa e un ve que as tendencias de rebaixa do dereito de negociación colectiva, de liberdade sindical, de dereito de sindicación, de dereito de folga, son tendencias que están coincidindo en Europa. Na OIT hai unha postura de forza do sector empresarial para negar o dereito de folga como elemento moi simbólico a nivel da organización mundial. Isto é unha situación, eu diría, sombría, unha situación na que, evidentemente, moitas das cuestións que adiantaba Surso pois coinciden como elementos fundamentais. Unha situación na que, evidentemente, o fenómeno dos traballadores pobres, os traballadores sen dereitos, os traballadores precarios e, por suposto, o desemprego estrutural como problema que está afectando a todo o mundo desenvolvido en vías de España, é certo, é o segundo país da Unión Europea en número de desemprego, en número de desempregados, pero tamén é certo que nunha época de teórica recuperación do emprego, o desemprego xeral na Unión Europea está 7 puntos por riba do que estaba hai 10 anos, cando ele expresaba o punto de inflexión do paradigma. Do paradigma no que estamos, e por esta idea xa remato, plantexando as cousas que son curiosas, nun mundo que crece, nun mundo no que o
PIB a nivel interno, está subindo, está crecendo e se espera que evidentemente nos próximos 5 anos creza 2 dígitos. Por que estamos tan convencidos de que non podemos soster sistemas de seguridade social como falaba Blanca? Pois isto tamén é parte do paradigma que hai que discutir. Moitas gracias. Ten publicados varios traballos sobre os eólicos, os parques eólicos en Galicia e... Marcha, non sei igual comentar isto. Moi ben, escapa. E pode ser o seguinte compañeiro que analice a súa visión do tema que hoxe nos... Prefieres falar aquí de último? Bueno, pues entonces nos puede falar Manuel Lanso Fortes, filósofo, catedrático de filosofía no Instituto, é un activista con sede en Gondomar, creo, donde Gondomar Concello Aberto, e podes entonces falarnos ti antes de que Xavier... Boas tardes. Primeiro, cuantos agradecementos, ¿no? Primeiro, agradecer a organización que organizara isto. Creo que estos actos son necesarios e que, por lo tanto, merecen asistir, e merecen que se fagan, e, por lo tanto, merecen unha felicitación aos organizadores. Luego, quero agradecer que tuvieran a curiosa ocurrencia de invitarme, ¿no? A reducir a todos. Y naturalmente quería finalmente agradecer a todas as presentes que estén presentes, porque creo que paga pena estar presente en un acto como este e estar presente para falar e pensar sobre este tema. Como profesor de filosofía, los de filosofía en xeral somos un pouco tímidos e non nos gusta que nos chamen filósofos, sino profesores de filosofía, ainda que filósofo sería no sentido estricto, no sentido etimolóxico que queremos ser, no, filo somos, o sea, amantes do saber, buscadores do saber, pero como se colle un sentido tan profundo, pues nos da un pouco de medo, non? Porque parece que estamos prometendo demasiado que non nos poder cumplir de ninguna maneira esa promesa. Entonces, son simplemente profesor de filosofía, o mellor dito, intento ser profesor de filosofía, non? Se son ou non, en que medida, o mellor poden dicir os meus alumnos e alumnas, non? Entonces, como persona que vive a filosofía, que intento hacer o que ver, vou falar máis ben de ideas que de cousas, non? É dicir, vou falar máis ben de ideas que de cousas, un pouco que tema. Mundialización de pobreza, ¿no? Bueno, comenzamos por la mundialización. Yo digo cosas que están muy conocidas, muy repetidas, entonces pido disculpas si digo cosas muy sabidas por todos, ¿no? Eu creo que no 1848 un autor chamado Karl Marx escribiu unha obra, unha excelente obra chamada Manifesto Comunista en colaboración con Friedrich Engels, no que está unha formulación, quizás excesivo decir, que é insuperable, pero desde logo creo que como expresión de unha lógica é moi dificilmente superable. Na que aparece precisamente a formulación do proceso de mundialización capitalista. Vou dar unha cita non excesivamente longa, que paga apenas leela de novo, lembrada, dice así: a antiga organización feudal ou gremial da produción industrial non podía satisfacer a demanda que medraba por novos mercados. A manufactura ocupou o seu lugar. Os mestres gremiais quedaron suplantados pola clase media industrial. Pero os mercados seguían medrando. Tampouco a manufactura aguantaba xa. O lugar da manufactura vai ocupalo a grande industria moderna.
O lugar da clase media industrial viñeron a ocupalo os millenarios industriais, os burgueses modernos. A grande industria xerou o mercado mundial que o descubrimento da América preparara. O mercado mundial fomentou o desenvolvemento prodixioso do comercio, da navegación, e a medida en que ian expandindo a industria, o comercio, a navegación, os ferrocarrís, desenvolvíase a burguesía. A burguesía non pode existir sin revolucionar permanentemente os instrumentos de produción, vale dicir, as relacións de produción e, en consecuencia, todas as relacións sociales. A necesidade de dar saída cada vez máis extensa aos seus produtos incita a burguesía a percorrer todo o globo terrestre. Para o grande pesar dos reaccionarios que doña a industria a súa base nacional. O lugar da antiga autosuficiencia e do antigo illamento locais e nacionais ven a ocupar un intercambio universal, unha interdependencia universal das nacións. Mediante o rápido perfeccionamento de todos os instrumentos de produción e o infinito melloramento das comunicacións, a burguesía arrastra a civilización mesmo ás nacións máis bárbaras. Os precios baixos das súas mercadorías son a artillería pesada coa que afunde todas as murallas chinesas, coa que forza capitular a xenofobia máis que inmundo dos bárbaros. Forza a todas as nacións a adoptar o modo de producción da burguesía se non queren perecer. Forzas a introducir nos seus ámbitos a así chamada civilización, é dicir, a facérense burgueses. Nunha palabra, crea un mundo conforme a súa propia imaxe. Por certo, unha desas imaxes vai ser a pobreza. O sea, nos presenta aquí, claro, creo que claramente, a lógica do dominio mundial do modo de producción capitalista, en 1848. Pero continúa o texto con algo que vai ser fundamental para o meu intento de falar das ideas, ¿no? Das ideas de pobreza, por exemplo. Na mesma medida que a burguesía, o sexo capital, se desenvolve tamén o proletariado, a clase dos obreiros modernos, que só viven mentre atopan traballo, e que só atopan mentre o seu traballo agrande o capital. Estes obreiros forzados a venderse polo miúdo son unha mercadoría como calquera outro artigo de comercio. E, polo tanto, expostos a todas as vicisitudes da competencia, a todas as fluctuacións do mercado. E aquí acaba. Bueno, é moi coñecida a teoría do valor marxista, marxiana, por a mercadoría que dado por un termo de traballo, para producir o traballador, a traballadora, a forma de traballo, é unha mercadoría máis, e unha mercadoría máis, o seu valor tamén ten un nome, como unha mercadoría ten un valor, e o seu valor ten un nome específico, se chama salario. Pero sabemos o valor da mercadoría humana, a forma de traballo. E como toda mercadoría vale o mismo que calquera outra mercadoría, é dicir, o tempo de traballo que se para producir. A mercadoría forte de traballo, a mercadoría ser humano, por tanto, como mero dato económico, é un produto, por lo tanto, da mundialización do sistema capitalista. Esta é a ontoloxía, unha palabrota filosófica fundamental, esta é a ontoloxía da sociedade capitalista. A sociedade capitalista en a que todo o que é mercadoría. O que hai no mundo son mercadorías. De aí que o ser humano, se existe como algo, é como unha mercadoría. Ser é valer. Ser é estar no mercado. Ser, pois, unha mercadoría. O que non é unha mercadoría non é, ou polo menos pasa desapercibido. O aire que respiramos pasa desapercibido ata que necesitamos comprar unha bomba de oxígeno para respirar, sea na auga, sea por unha enfermidade. A auga non existe hasta que temos que pagar. Probablemente son mercadorías, xa que cada vez máis o capitalista do proceso evolutivo trata de convertir todo en mercadoría, porque para que todo exista, tamén en algún tempo intentará convertir en mercadoría ao aire, aparte dos casos concretos. Hai pouco leín nun periódico que había en México, no Distrito Federal, un local no que se vendía non alcohol, non perfume, sino aire, oxígeno puro. E vas ali para un chupo, darte un chupito de oxígeno. Pagaba. Oxígeno puro, sabes que México Distrito Federal é das cidades máis contaminadas. O sea, é unha mercadoría o aire. Isto ten, claro, moito que ver ca pobreza. Que é ser pobre? Ser pobre, por tanto, é non ter mercadoría. Ou o que é o mesmo. Ser unha mercadoría barata. Eso é un pobre, unha mercadoría barata. O ser humano convertido en mercadoría, obxectivado, cosificado. Tanto tes, tanto vales. O mellor, tanto es. Unha merda da axioloxía, pero é a quemada. Lembremos expresións arrepiantes, inquinantes,
irritantes, pero que citamos muchas veces: capital humano, custos laborais, mercado de traballo, pobreza, fame. E iso como algo normal, uso normal, habitual, corriente. Se emprega a veces por xente lúcida, que nos parece normal falar así, acostumados a este uso como corrente, como propio, como que indica. Eso significa que quen o fai, o sistema capitalista, os seus ideólogos, dominan a linguaxe e dominan o pensamento. Que empreguemos eses términos como se expresasen algo distinto, nun desprezo absoluto por a humanidade, como se non fosen outra cosa que a instrumentalización da humanidade, inhumanos, como se non batizasen dignamente o auténtico camiño de servidumbre, como se non fosen inimigos declarados dunha sociedade aberta, dunha sociedade de homes libres, dunha sociedade de homes, dunha sociedade. Pobreza. Pódese falar, pero que sentido ten esa palabra fora dunha comprensión mercantilizadora da humanidade? Que sentido ten falar de pobres? Que sentido ten falar de fame? Nesa comprensión de relación entre mediación capitalista e pobreza, Marx vai insistir na mesma aposta, unha aposta que é unha aposta, digamos, histórica na historia da filosofía. Hegel xa dixera que era a filosofía a historia da loita pola liberdade e a historia da pola lucidez. A gran filosofía é tamén a gran procura da lucidez. Lembremos Platón, o gran filósofo Platón. Lembremos o mito da caverna, seguro que todo o mundo coñece só o mito da caverna, ou leu seguramente o mito da caverna. Na caverna os homens están atados, pero non están atados pola mentira ou pola ignorancia. Están atados por un modo específico de ser ignorantes, polo saber convencional, pola apariencia, polo saber administrado unha sociedade administrada, como me expuxo a escola de Frankfurt. A caverna é a metáfora dun presunto saber que oculta a verdade, o sentido, o ser das cousas. O que haberá que facer, dice Platón, é desocultar a verdade. Saír fora, ir á luz, procurar a lucidez. Aristóteles dice o mismo. No libro 1 da Metafísica, no comenzo de todo, dice: o ser humano ten como tendencia natural a lucidez. Claro, bueno, ten como tendencia natural. Sí, ten como tendencia natural o ser humano. Si é ser humano, claro. Si é outra cousa, se é unha mercadoría, o mellor non. Se é unha vaca, o mellor non. Perdón, as vacas que... A unha formulación que coñece de Aristóteles: a filosofía é a felicidade. Traducción convencional, de diccionario. Que quere decir eso? Felicidade, non dicía felicidade, en palabra griego, que é unha palabra, é unha armonía. Eso significa, máis propiamente, realización. Ser o que sea, o sea, ser humano. O ser humano se realiza procurando a lucidez. Se fai ser humano. Somos humanos tamén en que somos lúcidos, en que sabemos, en que entendemos, en que procuramos o sentido. Non na medida en que somos obxectos na mercadorías. Kant, gran filósofo moderno, en un repaso das grandes referencias filosóficas da historia, nos propón nun opúsculo famosísimo dun dos grandes manifestos históricos, o comunista, ou que é a ilustración, todos os grandes manifestos históricos da humanidade, nos propón algo paralelo ao anterior, ao que proponían os Aristóteles. As metáforas son distintas, pero os contidos coinciden. O mundo administrado, o convencionalismo, a caverna, a dependencia, a ignorancia, a heteronomía, a sumisión das masas, chamaráse agora, que chamará Kant, minoría da deidade. A saída da caverna, a conciencia revolucionaria de romper, cambiar as cousas, conquistar a lucidez, o desvelamento da verdade, a insumisión ante o intento de encerrarnos, a autonomía, o que chamará maioridade. Do particularismo, o interese, iremos a racionalidade e a universalidade. Pero cá introduce algo novo, que non estaba en o tema de Aristóteles. Os titores. Fala dos titores. Que son os titores?
Os sectores non xente os que lle vai a vida en manternos na minoría de idade. Como a nós, a humanidade, que nos vai a vida, que nos vai a nosa realización, nos vai ser o que somos en acabar a maioría de idade. Marx, a última personaxe deste recorrido da historia da filosofía humanísima, dá un paso máis para entender que é iso dos sectores. Que é iso de encerrarnos na caverna? Que é iso de negarnos, de procurar negarnos a lucidez, de querer manternos no eterno infantilismo, na ingenuidade, na alienación. Hai intereses, hai intereses económicos, intereses de clase. Frase de Marx, do manifesto. A historia de toda a sociedade ata agora existente é a historia das loitas de clases. Isto ten moito que ver ca lucidez. Isto ten moito que ver ca pobreza. Non nos contemos contos, ni deixemos que nos conten contos. Que nos conten a caber. Que nos conten contos como se fósemos nenes, minoridade, que decía Kant. Podemos decir pobreza sin alcoholizarnos, sin sublevarnos. Quen é que somos de que se pasa iso? De que digamos esa palabra como reflectindo algo normal que pasa. Que idea temos de humanidade cando falando da era da humanidade atrevemos a mentar os pobres ou fama ou un mercado de faros? Hai que lembrar acaso a Paula Farg, sendo además por outro lado, cando reivindicaba o dereito á preguiza, a realización, ao tempo libre. De que humanidade, de que idea de humanidade se trata en cada caso. Non é a Farg e non. Efectivamente, tamén nos dice Marx, as ideas dominantes dunha época nunca foron máis que as ideas da clase dominante. Caverna, mundialidade, ideoloxía. Pero Marx tamén deixou ben clara a necesidade que saímos con Platón, con Aristóteles, con Kant, e despois de unha gran insistencia con Gramsci, deixou moi claro a necesidade da loita contra a ideoloxía, da loita pola lucidez. Nova cita de Marx. O objetivo inmediato dos comunistas é a constitución do proletariado como clase, a famosa expresión da clase de xía, a clase de xía. A toma de conciencia, por tanto, da conciencia de clase, a lucidez. Esa é a súa realización material. E dice Marx, se na súa loita contra a burguesía, o proletariado necesariamente se constitúe en clase, se fai clase dominante a través dunha revolución e suprime con violencia como clase dominante as bellas relacións de clase, suprime tamén con esta relación de produción as condicións para a existencia do antagonismo de clase, as clases de xeral e, polo tanto, o propio dominio como clase. No lugar da bella sociedade burguesa que as clases e os antagonismos de clase, establecese unha asociación na que o libre desenvolvemento de cada quen é a condición para o libre desenvolvemento de todos. Idea. Non se trata de ningún particularismo, non se trata de defender os intereses de alguén en particular. Trátase daquela bella exigencia kantiana da universalización. E así o dice claramente tamén Marx. Da relación do traballo alienado coa propiedade privada, séguese, ademais, que a emancipación da sociedade privada e da servidume exprésase da forma política. A emancipación da sociedade expresa de forma política a emancipación dos traballadores, non como se tratase só de emancipación destes, non, porque a súa emancipación entraña a emancipación humana xeral. Por que? Pois isto é así, porque toda a servidume humana está encerrada na relación do traballador ca produción, e todas as relacións servis son só modificacións e consecuencias desta relación, o decía Marx en 1844. E isto, e agora acabo, non é outra cousa que a loita pola conquista da lucidez, pola realización da humanidade, por ser humano. Facer efectiva aquela exigencia kantiana, o famoso imperativo categórico kantiano, o principio moral fundamental, tratar o ser humano como fin en sí mismo, e xa máis como medio. Non hai pobreza, mas que nunha sociedade que hai o que hai mercadorías, e por lo tanto ese é o que existe. En unha sociedade na que se pensa como se pensa, coas ideas de dominio, de explotación, de alienación, o que chamaba Marcuse o pensamento unidimensional.
A alternativa material ideal é esta, está clara: pobreza ou lucidez, ou a insoportable banalización da humanidade ou a lucidez, ou, e acabo con isto, con outra cita, como dixo con lucidez Rosa Luxemburgo, socialismo ou verdade. Bueno, creo que agora sí, para despedirse, ¿no? ¿Puedo quedar solo aquí? Bueno, gracias. Primero, quiero pedir disculpas por llegar tarde. En este fin de año me están pasando cosas un poco raras. Confundo días, confundo as horas, me poño enfermo. Esa é a razón, non? Pensei que comezaba a 7:30, teño marcado a 7:30 e por eso cheguei a 7:25, non? Pido disculpas a todos os que estades presentes, aos compañeros da mesa e especialmente a Asociación Cultural no ollo do furacán e a Asociación Cultural Fernando Ollos por terme convidado a participar nesta actividade tan interesante e tan necesaria, como acaban de decir hai un momento, actividades vinculadas coa necesidade de pensar, non? Eu, como os meus compañeros, que os escoitei a todos, non totalmente a Xurxo, pero si os demais, creo que ninguén ven aquí a traer ninguna receita, ninguna varilla máxica, senón a pôr en riba da mesa algúns elementos que nos permitan pensar e entender un pouco mellor a realidade das cousas que nos rodean, do mundo que nos rodea, cheo de tantas contradicións, como amusaron os meus tres compañeiros, non? Entón, eu son economista, un doutor en economía que traballo na Universidade de Vigo e que intentamos, desde o mundo da economía ecolóxica e da agroecoloxía, trazar algunhas liñas para axudar a construir un novo pensamento que nos permita entender a pobreza e a riqueza, a relación que existe entre a pobreza e a riqueza, que nos permita entender cales son as causas e cales son os efectos e que é o importante e que é a palla que hai que retirar. Porque moitas veces os nosos discursos construense a partir, non digo os nosos, os que estamos aquí seguramente, pero en xeral os nosos discursos construense a partir de elementos demasiado superficiais e demasiado evidentes, demasiado derivados dos grandes medios de comunicación, non? E moitas veces, polo tanto, os nosos diagnósticos non son correctos, non? É evidente que estas asociacións e a razón de estas xornadas e estas xornadas acertan nun elemento sobre que é necesario que debatamos, e é sobre a pobreza e sobre a relación que ten a pobreza e a riqueza, polo tanto, porque a pobreza non existe soa. Si existe pobreza ou si existen desigualdades, porque hai posicións diferentes e extremas, non? Por lo tanto, este é un tema de enorme interese. De enorme interese non para os grandes medios de comunicación, nin para os grandes partidos políticos, nin, por suposto, para as grandes compañías multinacionais, nin para os grandes conglomerados sociopolíticos deste planeta, pero sí para a xente de ben, para a xente preocupada polo que ocorre ao seu alrededor, preocuparnos por entender por que existe a pobreza, porque queremos tratar de evitar que esa pobreza se siga considerando e siga existindo como un elemento, como un problema estrutural, pois é necesario facelo, non? Entón, esa transparencia visualiza os dous estados nos que estamos, non? Porque falar de pobreza, falar de que o 82% da poboación, as estadísticas serven para o que serven, para
non son solución de nada, non? Pero o 82% da poboación mundial está por debaixo do umbral mínimo para vivir dignamente, non? E isto é así, mentras que o 18%, que somos nós, somos os occidentais, non? Pois estamos moi por enriba, non? Entón, existe ou non existe conexión entre estas situacións, non? Ben, podemos visualizar con esa transparencia que eu puxen ou con esta que vos tedes no vosso cartel, que é moi ilustrativa tamén, non? De un único mundo, pero unha realidade totalmente extendida entre o mundo occidental dos meus fillos e o mundo non occidental dos fillos de calquera habitante do Ecuador para baixo, non? Vale? Ese é un único mundo, é unha única economía, é un único modelo político, é un único sistema económico, vale? É a globalización, pero que xenera en un sitio unha enorme riqueza, un enorme nivel de renda, un enorme nivel de vida, e en outro sitio non. Entón, o contrario xenera. Entón, cal é a resposta que obtemos para enfrentarnos a este problema? A resposta que obtemos para enfrentarnos a este problema é esta, non? É o crecemento económico. É o crecemento económico. O dicía Xaime antes, non? É o crecemento económico é a solución aos nosos problemas. Este é o discurso dominante, non? Non vamos a repartir. Antes de repartir, para atallar o problema da pobreza, temos que crecer. Non sei se nombrades este debate, por exemplo, que apareceu moi mediáticamente durante as eleccións do Estado, non? Entre aqueles que dicían que se pode repartir antes de crecer e aqueles que dicían, non, primeiro hai que crecer, despois repartimos, non? Bueno, o que latexa aí detrás é que é o crecemento económico, é dicir, é o incremento do volume de bens e servizos producidos nunha economía e en todas as economías e a nivel mundial o que vai a solucionar todos os nosos problemas, incluída a pobreza. Este é o discurso dominante, vale? Este é o discurso que recibimos na televisión. Este é o discurso tamén, desgraciadamente, digo eu, e vou argumentado despois, que recibimos alumnos de economía. Os alumnos de economía da Facultade de Económicas de Vigo e os alumnos de economía de todas as facultades económicas de todo o Estado español e do mundo prácticamente, o discurso que reciben mayoritariamente, incluso por profesionais de alta cualificación e de alto valor social, e incluso profesionais da esquerda política, o discurso que reciben é este, vale? É que necesitamos crecer, só crecendo, non? Entón, isto oculta, como vou intentar demostrar, oculta algúns problemas importantes, non? Porque cando se fala de crecemento económico, estás a falar antes o dicía o compañeiro filósofo, non? Interesante o seu argumentario, non? Este do valor, non? A teoría do valor, e de que cousas teñen valor e que de cousas non teñen valor, non? Para dentro da economía, eu non sou marxista, vale? Pero teño lido a Marx e as teorías de Marx son moi importantes para podermos entender e explicar o que queremos explicar que é o capitalismo, non? Entón, digamos que ese crecemento económico explícase só a través daqueles bens e servizos que teñen valor de cambio, por lo tanto, que teñen un prezo, non? Que teñen un prezo. E hai cosas que teñen moito valor, el nomeou o aire puro, ou a auga, ou a biodiversidade, que son fundamentais para a existencia da humanidade e que, sin embargo, non teñen, e digamos, afortunadamente, non teñen unha traducción en términos de prezo, de valor de mercado, polo tanto, non entran dentro do crecemento económico. O crecemento económico, como imos comentar a continuación, a veces o que provoca é un deterioro deses bens que non teñen valor económico, non? Por lo tanto, cando falamos de crecemento económico, estamos a falar dunha parte dun subsistema relativamente pequeno das cousas que nos arrodean que non sempre teñen que ver con cousas boas, non? Por exemplo, eu os meus alumnos trato de decirles, meus alumnos ainda non naceran, ou si, bueno, cando foi o Prestige, non? Cando foi o Prestige, o Prestige, cando foi o Prestige, sabedes que pasou co Prestige? O Prestige incrementou o noso nivel de vida. O Prestige porque se produciu un crecemento económico. Non houve ningún dos efectos do Prestige sobre as persoas, nin sobre a vida das rías,
nin sobre a biodiversidade, nin sobre as corrientes oceánicas, nin nada que podamos imaginar que restara, todo sumou. Por lo tanto, que é o crecemento económico? O crecemento económico é unha convención, e asumimos que é boa, pero realmente, e que nos vai a traer a salvación para a pobreza, etc. Pero realmente as cousas non son así, non? Non son así, e eu non vou a entrar aquí a ver cales son as componentes da desigualdade, non? Porque temos fases. É evidente que o estado de benestar, o estado de benestar, e en Europa fundamentalmente, contrarrestou moitos dos efectos de desigualdade e de disparidades provocadas polo mercado, provocadas pola economía, provocadas polo sistema económico, non? Eso é absolutamente verdade, pero tamén é verdade que na actualidade, co recuamento do estado de benestar, estamos observando que o crecemento económico non garante o acceso aos bens e aos servizos, sobre todo a determinados servizos, por parte de todas as clases sociais. E, evidentemente, ese non acceso é moi limitado, moi diferente según esteamos situados no 18% do hemisferio norte rico, que somos nós, ou esteamos situados no 82% do hemisferio sur, non? Isto, aí, o estado de benestar é inútil, non? Entón, eu non vou entrar nas desigualdades, pero hai cuestións ben interesantes, non? Este informe que todos coñecedes e que debería coñecer moita máis xente, non? A economía de 1%, aí veñen recollidos algúns datos que son espeluznantes de como ten avanzado a desigualdade, non? A nivel mundial, e tamén en España, e tamén en Galicia, non hai nese informe, non? Pero a desigualdade, o propio, a pesar do estado de benestar, e sobre todo a partir da crise económica, pois os resultados aos que nos estamos enfrontando, esta economía do 1%, non? Pois é a que é, non? Ou, fixaimos, non? Este é outro elemento que non podemos olvidar se falamos de pobreza e de integración, non? Como vamos a deixar fora do noso argumentario para falar de pobreza e de integración e de eliminación das desigualdades o feito de que acabamos de superar a cima do petróleo, o cumio do petróleo. 2014, as estadísticas tamén din isto. As estadísticas nos están dicindo que en 2014 hai un cambio de tendencia, estamos nese punto de arriba, acabamos de pasar ese punto de arriba, e é que a nosa sociedade, a sociedade actual na que estamos, ten unha menor disponibilidade de enerxía per cápita. Agora xa non crece, xa deixou de crecer, está decrecendo. Entón, esta situación non a podemos deixar a un lado se queremos entender a realidade das cousas que nos pasan, non? Vale? Isto significa, isto ten, non é objetivo falar desto, senón contextualizalo, non? Pero ten un recorrido importante a nivel alimentario para todo o que estamos vendo aquí. Ou isto que resume moitas outras cousas, non? E é o desfase existente entre a biocapacidade existente no planeta, o único lugar onde podemos vivir. Vale, bueno, están buscando voluntarios e voluntarias para ir a Marte, vale, con billete de ida que non teñen volta, non? Para ver se en algún momento nos podemos, alguna xeneración dentro de non sei cuantas, non? Pero ata onde sabemos, non podemos negar que non exista outro planeta onde se pode vivir, non o podemos negar, pero tampouco podemos afirmar, por lo tanto, o único planeta que temos é este, non? Entón, esta transparencia, que non é miña, evidentemente, pero recolle que estamos consumindo por enriba das capacidades que ten o planeta. Entón, como vamos a dar solución, como o crecemento económico vai ser a solución para os problemas de pobreza enerxética ou de pobreza de alimentos ou de educación? Como vai ser o crecemento económico si o que me está dicindo esta transparencia é que o modelo económico vixente, o capitalismo na súa fase da globalización, que non ten outro nome, está consumindo recursos por enriba dos recursos existentes, dos recursos bioproductivos existentes, non? Entón, este é un feito fundamental do que, por certo, o marxismo non responde adecuadamente, non? Isto o podemos discutir sen dúbida ninguna, non? Ben, entón, dentro desta situación, a pregunta que nos formulamos, non? É esta que non hai outra, non?
pode ser unha resposta, é que non hai outra solución, amigos e amigas, temos que conformarnos co que hai, e vamos a vivir a vida, vamos a asumir que isto se acaba, non? Que estamos perto do precipicio e que, bueno, pues nós estamos na parte boa, porque estamos vivindo, vamos a ter unhas navidades calentitas e vamos a ter as nosas mesas cheas, dullos cheos, e os que estén detrás, pois aí están, non? Pois non, esta é unha... Ben sabedes que este é unha das opcións que están en riba da mesa, non a planteamos ningunos que estamos aquí, ni la defendemos, por suposto, pero o camiño que está tomando, a dirección que está tomando o sistema socioeconómico e político a nivel mundial é este, vamos a salvarnos los buenos, non? Y los negros, los mulatos y las razas inferiores, pues xa veremos que pasa con eles, non? Eu creo que neste mundo de violencia no que estamos, bueno, é unha acción, non hai outra. E este é un discurso que se está construindo, vale? E que vamos a entrar en unha fase seguramente, a partir de xaneiro, non sei cando toma posesión o presidente, pero que a partir de xaneiro vamos a entrar nesta fase de forma moito máis exacerbada, non? Este é o presidente do mundo, de onde nos estamos, non? Que manda sobre nos todos, para tomar posesión en xaneiro, non sei que día é, o terceiro ou segundo martes despois do primeiro miércoles, eu non sei, toma agora posesión en xaneiro, non? Pois seguramente este discurso vai se consolidar aínda máis, este discurso de que non hai outra, de acordo? Ben, sin embargo, temos que ser capaces de loitar contra esta forma de ver as cousas, non? Eu aquí vou a presentar 3 ou 4 transparencias, xa para finalizar, non as vou a comentar todas. Isto é a teoría dos as teorías explicativas ou as teorías de análise da realidade, as teorías da decolonización de Boaventura dos Santos e de Grossfogel, non? Que son 2 autores que debemos ler, aqueles que estamos interesados en intentar entender que o que está pasando e como podemos construir alternativas, non? Entón, o que di algunhas das cousas que di este home é que como non hai outra, nos reducen o presente, non? E hai cousas que quedan fora, non? Só hai unha forma de saber, que é a forma científica, e outra forma de saber desaparecen. Isto como se construye, ou non hai outra opción, non? Hai unha única forma de saber, hai un único tempo, non? Que é o tempo do robot, o tempo mecánico, o tempo, non hai outras formas temporais, non? Cando é posible que existan. Hai unha... As formas de dominación danse por asumidas, que antes falabades da dominación, Xaime nomeaba as diferenzas de xénero, nomeaba tamén as diferenzas entre as clases sociais e o compañeiro filósofo tamén as nomeaba, non? Para poder entender as diferenzas teremos que seguramente erradicar do noso discurso as xerarquías, non? Que están expostas. Só hai unha escala, que é a escala do universal, do global, non? Das solucións, o único alimento, a hamburguesa que comemos todos, non? O mesmo tipo de hamburguesa fabricada en un punto e repartida, non? Esa a escala da globalización, non? En vez do particular e do local, non? E por suposto, só hai un modelo que é o modelo productivista, é o beneficio, é o crecemento económico, e o beneficio empresarial e o beneficio monetario, non? Isto provoca que os ignorantes, os que non son científicos, desaparecen, o que non é avanzado nin moderno, aquilo que é residual tamén desaparece, etc. O local en particular desaparece, o TTIP, o Z, todos estes modelos de implantación de novas relacións comerciais van neste camiño, no camiño de que non hai outra, o camiño da universalización, da globalización, da única forma de pensar, da única forma de vestir, da única forma de comunicarnos, etc. Bueno, e isto provoca esas carencias, ¿no? Y aquí, en términos, simplemente para apuntar, ¿no? Eu creo que este é un contexto